Bos días. Desde que comecei con este logo que foi, a intención era de fuxir de falar dun concello en concreto ou dun partido ou dunha persoa, eh, limitarnos a ir ao fondo das cuestións, non? O que pasa nun lugar pode pasar en calquera outro, o que lle pasa a unha persoa, o que fai unha persoa o pode facer outra, en definitiva. Creo que debemos de mirar a cuestión de fondo para sacar de aí conclusións e ver que cousas podemos arranxar ou que cousas poden ser melloradas. Pero antes ou despois eso non pode ser porque hai feitos que, bueno, pues que ao final si queres falar desa cuestión, pues tes que de algún xeito mencionar onde se sucede, onde se produce. Non, onte publicábamos a denuncia da Marcha Mundial das Mulleres sobre o acoso que sofre unha muller no concello de Padrón. Sucede desde o anterior mandato, desde o ano 2022. As denuncias antes das últimas eleccións non serviron absolutamente para nada. Por sorte, despois das eleccións, cun novo goberno, abriuse un expediente. Tomáronse as primeiras medidas ante esa denuncia de acoso sexual, de presunto acoso sexual. Abriuse un expediente para manter a objetividade, é dicir, para que non instruíra o expediente a alguén demasiado cercano ás persoas que estaban implicadas no conflito, a presunta víctima e o presunto acosador, remitiuse ese expediente á Deputación da Coruña para que nomeara un instructor, así o fixo, que fora o máis obxectivo posible dentro do que se puidera vir ás probas e decidira con esas probas que había que facer. Ata aquí todo bastante ben, dentro do que é, evidentemente, que pode ser un presunto acoso sexual, digamos que se tomaron as medidas que se tiñan que tomar. Ao mesmo tempo que todo isto sucedía, que o presunto acoso se pasaba e había as denuncias, bueno, pues, ao mesmo tempo todo isto acabou nos xulgados, polo que ese expediente que estaba aberto paralizouse, porque ata ter unha sentencia, evidentemente o expediente ten que parar, ten que ver que din a xustiza sobre ese caso antes de tomar unha decisión ao respecto. Eh, Antes de que se paralizara, a Deputación emitiu un informe. En decembro de 2023 emitiu un informe no que máis ou menos viña a decir que coas probas que estaban presentadas era convinte que o propio Concello, non a vítima, senón o propio Concello, levara todo eso á Fiscalía e se vira que se podía facer. Eso foi máis ou menos o que dicía o informe da Deputación, insisto, decembro 2023. Así que xa tiñamos, por un lado, unha denuncia presentada que, ademais de estar presentada no Concello e supoñera a apertura dun expediente, acabou nos xulgados, é dicir, un proceso xudicial aberto. Ademais deso, un informe supostamente o máis obxectivo posible da Deputación que recomendaba que coas probas existentes se levara o tema á Fiscalía, cousa que non se ia facer, obviamente, se xa estaba xudicializado, porque tratábase do mesmo expediente, das mesmas probas, pero eso é o que di o informe. É dicir, xa tiñamos, había unha base suficiente para facerse unha idea de o que estaba pasando e bueno, e ver que si se podía facer algo máis ou que medidas se podían tomar ou, bueno, coñecer o contexto a fondo. O problema comeza intento ser o máis obxectivo posible neste caso. O problema comeza en xuño deste ano. Xuño 2025, insisto. Primeiras denuncias 2022. Informe da Deputación decembro 2023. Xuño 2025. A presunta víctima presenta por rexistro unha petición para que se abra un segundo expediente e ao mesmo tempo vai á Garda Civil que presenta unha denuncia. Non é unha broma. É dicir que se isto sucede, é obvio que o presunto acoso sexual segue existindo ao marxen de que o que consideren os xulgados. A situación, sí,
lle queremos chamar así, segue producíndose, porque a verdade, non creo que ninguén vai a presentar unha denuncia ante a Garda Civil. En un momento dado aínda podes presentar un escrito ante unha administración, o rexistro, bueno, e a ver que che din, xa está. Pero ninguén vai a Garda Civil a presentar unha denuncia onde che van a preguntar, vas a ter que explicar que é o que pasou ante unha persoa descoñecida para ti, se tes probas, este o caso, vas ter que presentalas. É dicir, a min paréceme bastante duro. Creo que todos nos consideraríamos polo menos inquietos de ter que ir a presentar unha denuncia ante a Garda Civil. É dicir, non se fai por facer, é algo que se fai porque realmente é preciso, non? Así que, se isto é o que sucede, bueno, pois é evidente que algo segue sucedendo despois de todo este tempo. E é doado concluir tamén que as medidas tomadas no primeiro expediente non serviron para nada. Separar a presunta vítima do presunto acusador non serviu para dar tranquilidade á denunciante, que é o que precisa. E xa verá a xustiza si é certo ou non, si ten razón ou non. Pero mentras eso non suceda, a vítima, a denunciante, debería estar tranquila polo menos. Polo menos, decir, un capítulo da súa vida que se pechou, que agora o xulgado decidirá, pero ese é un capítulo pechado. Atopou unha solución polo menos temporal ata que a xustiza decida, donde pode estar tranquila de que non volve a pasar. Bueno, pois eso non sucede. A responsabilidade de que se siga producindo é do Concello, porque é aí, en ese ámbito, onde se producen estes feitos. Se produciran na rúa, pois o Concello non pode facer nada, pero prodúcense no ámbito de traballo. Síguese producindo pese a separación de presunta vítima e presunto acusador. O cal, evidentemente, insisto, é xa unha responsabilidade do Concello. Mais alá de isto, que é de sentido común, está a cuestión de por que a petición presentada en xuño por rexistro non foi respondida. Non se falou coa presunta vítima, cando iso é o que indica o protocolo aprobado ademais en este mandato, que non existía un protocolo de igualdade para este tipo de casos, bueno, aprobouse en este mandato. E ese protocolo di que en 5 días se falaría coa denunciante ou denunciante, sexa o caso que sexa, se lle daría unha resposta, polo menos, se vería que se pode facer. Está claro que aquí non se fixo, non se falou con ela, non se solucionou o problema, a situación non variou e, polo tanto, as medidas tomadas non foron efectivas. Non vou entrar no papel dos medios de comunicación que teñen tamén delito. Onte o sacamos en Lindeiros este tema, tentando contar os feitos do xeito máis obxectivo posible, despois de pasarnos bastante tempo pola tarde intentando contrastar informacións e saber exactamente o que pasaba, o sacou tamén Nós Diario, xa, unha pequena nota en Radio Nacional de España e nada máis. O resto non lles pareceu unha noticia o suficientemente interesante. E despois sorprendémonos de que as vítimas non denuncian. Despois sorprendémonos cando unha vítima aparece e se di: "Pois nadie sabía nada, pois non dixera nada, pois non denunciara". Pero é que como vas a denunciar? Si poden pasar meses ata que alguén che faga caso, como vas a denunciar se a denuncia non sirve absolutamente para nada? A ver, o tanto por cento de denuncias que poden ser falsas é ínfimo. E a pouco que rasques, bueno, presentan as dudas. Pero cando tes unha denuncia con probas, con fotos, con audios, con un montón de cousas, tes que facerlle caso, e tes que facer algo, e tes que tomar medidas, e tes que asegurarte de que a vítima este tranquila. Aínda que este esperando que xustiza diga se ten ou non razón, ten que estar tranquila.
téñense que tomar medidas. Para que? Para que cando outras mulleres se atopen na mesma situación, se animen a denunciar, porque é o único camiño. Porque precisamente, se hai denuncias falsas, bueno, que se resolvan nos xulgados tamén. E que a presunta denunciante falsa tamén sexa castigada. Pero claro, como vai a denunciar unha muller se poden pasar meses e non sucede absolutamente nada? Como pode ir unha muller a traballar, ou un home? Pode darse o caso contrario. En calquera caso, unha vítima de acoso, sexa o que sexa, eh, como vai ir a traballar sabendo que vai a ter que loitar todos os días como loitaba antes de denunciar? Entonces, creo que temos unha responsabilidade todos e teñen unha responsabilidade moi especial as administracións de tomar medidas efectivas. Non serve, é dicir, si tomas unha medida como foi esta de separar as dúas persoas, vale, que pode funcionar, ben. Non funciona, terás que facer algo máis. O que sexa. Non me corresponde a min dicilo, pero o que sexa, algo máis tes que facer, porque a situación séguese producindo. Entonces, temos entre todos que conseguir transmitir a idea aos ás vítimas de acoso de que se denuncian servirá para algo. É algo que a día de hoxe, no século XXI, no ano 2025, como sociedade, aínda non conseguimos. E creo que é para